Desta volta falaremos do sistema RAID. RAID é o acrónimo de Redundant Array of Independent ou Inexpensive, vale? Disk, que basicamente o que quere dicir é que é un conxunto de discos redundantes, vale? Independentes. O de inexpensive, bueno, ven por temas que antigamente se solucionaban bueno, con solucións bastante caras, vale? Os CASI ou cousas por estilo, sistemas de disco pois bastante caros. O que se trata a utilizar un sistema RAID sería aumentar a integridade dos datos nos discos, mellorar a tolerancia a fallos e erros e mellorar o rendemento. É dicir, basicamente estar preparados ante posibles fallos de disco, vale? Que non afecten o rendemento nin a disponibilidade da información. Falanos aquí de que oficialmente que existen 7 configuracións niveis, de RAID 0 a RAID 6, vale, pero que as máis comuns serían pois estas, 10, 01, 50, 60. Falaremos un poquinho en detalle cada unha delas. Comezamos logo co RAID 0, do que é o sistema máis sinxelo, do que se trata é de distribuir os bloques de información entre os discos disponibles. Neste caso é a opción máis básica, a opción de 2 discos, e o que se fai é, pois fixadevos, o que debería estar guardado nun disco, aquí se reparte en 2 discos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isto que fai é proporcionar unha solución rápida e barata de acceso a información, xa que teríamos 2 discos, e podemos considerar que estamos repartindo esa carga de acceso, carga de traballo, e, bueno, obviamente tamén nos di que o RAID máis rápido de todos. Pola contra, non proporciona protección de datos en absoluto, é dicir, se cae un disco, cae toda a información, toda a información quedaría irrecuperable, vale? Para solucionar isto, aparece o RAID 1, que é un espello, tamén é moi sinxelo de implementar, o que se fai é se duplica a información, vale? Vantaxes, pois se cae un disco non pasaría nada, pero estamos a perder a metade dos discos, é dicir, con 2 discos só teríamos o espazo de almacenamento dun deles. Despois aparece o RAID 3, que, bueno, vémoslo así un pouco por riba, aunque é bastante pouco utilizado, que sería unha mellora de RAID 0, é dicir, se reparten 2 discos e teríamos un disco 3 para recoller os bits ou as paridades. Estos das paridades, en entrar moito en detalle, consiste en que se garda un certo tipo de información que permitiría recuperar un dos 2 bloques. É dicir, se cae este disco, pois con esta paridade e este disco poderíamos recuperar a información deste disco, vale? Entón podemos falar dunha especie de híbrido de entre RAID 1 e RAID 3, vale? Inda que non sexa exacta a comparación. Despois temos o RAID 4, que, bueno, se buscades documentación por aí, di que non se utiliza demasiado. É prácticamente semellante ao RAID 3, o único que bueno, fai unha división diferente en vez de bytes e por bloques, vale, pero é moi semellante. Convén dicir que estes dous sistemas, tanto o RAID 3 como o RAID 4, o mínimo de discos necesarios serían 3, vale, que parecen 4, pero necesitaríamos como mínimo 3 para que funcionase. RAID 5 poderíamos interpretalo como unha mellora tanto RAID 3 como RAID 4, o que fai funciona tamén con bloques de paridade, o que pasa que distribúe a paridade entre os diferentes discos. Se vos fixades aquí está toda a información de paridade nun único disco, e aquí o que se fai é distribuir esa paridade nos diferentes discos. Do que se trataría o concepto é o mismo. Se se perde un dos discos, podese recuperar a información en base a o resto de discos e a información de paridade. Pasámoslo ao seguinte, que sería RAID 6, que engade un nivel a maiores de tolerancia a fallos. É dicir, aquí se permitirían hasta 2 caídas hasta que caeran 2 discos, vale? Porque está utilizando dous sistemas, 2 bloques de paridade diferentes, co cal, ante a caída de 2 discos simultáneos, se podería recuperar información utilizando o resto de información e os 2 bloques de paridade. Tamén segue a premisa de distribuir os bloques de paridade nos diferentes discos e non ter simplemente un disco para paridades. Agora teríamos o RAID 1 máis 0 ou RAID 10, vale? Que sería este de aquí, fixádevos, o que consiste en utilizar un RAID 1, vale? Dicir, un espello, e aplicarlle un RAID 0 un espello, co cal
temos as dúas cousas, temos a rapidez que nos proporciona un RAID 0 e a tolerancia a fallos que nos proporciona un RAID 1. O problema é que, claro, estamos perdendo o 50% da capacidade de almacenamento, vale? Xa que necesitamos duplicar a cantidade de discos. Despois, pola contra, teríamos o RAID 0 máis 1, que serían dous RAID 0, vale? Que proporcionan a rapidez agrupados en espello cun RAID 1, vale? Fixadevos a diferencia, semella que é o mismo, vale? Pero non é o mismo, vale? A implementación é diferente, o concepto é o mismo, pero a implementación sería diferente. Se seguimos utilizando este tipo de combinacións, é dicir, un máis 0, 0 máis 1, aparecerían os RAID 50 e os RAID 60, que, como podemos ver, son combinacións, vale? Este sería o RAID 50, 5, RAID 5, utilizando bueno, a eficiencia do RAID 0, vale? A disponibilidade bueno, a velocidade, ¿no? Do RAID 0, vale? E despois teríamos, pois, bueno, vimos o RAID 50, pois teríamos o RAID 60, que penso que non vos gustaría imaginarvos como efectivamente son do RAID 6 cun RAID 0 que fai que mellore un pouquiño o rendemento. Hai máis implementacións de RAID, algunhas propietarias, como podería ser o RAID 7, vale? Pero penso que con estas chegaríamos. Despois aparece JVoz. JVoz non difire bastante do concepto de RAID, pero sí que ten que ver co tema da distribución de información en discos. De feito, JVoz é o acrónimo de Just a Bunch of Discs, é dicir, un montón de discos. Do que se trataría é de, quizáis mellor se queda explicado cun exemplo. Imaginade que vos tedes un NAS, vale? De 4 bahías, xa falamos do que era un NAS, e tedes discos heteroxéneos, é dicir, discos de 2 teras, discos de 1 tera, discos de 500 gigas, e un disco de 3 teras, vale? Aquí sería imposible implementar un RAID, xa que para implementar un RAID pois precisamos que os discos sexan homoxéneos e non iguais, vale? Neste caso o que podemos facer é pois semellar simular, mellor dito, que eses discos forman un único volume lóxico. É dicir, eu collo todos, dixemos, un disco de 2, un disco de 1, un disco de 3 e un disco de 0,5. É dicir, tería 6,5 teras. Pois o que podo facer é unilos todos dun xeito lóxico, vale? Creando un único volume utilizando JVoz. Vale, JVoz non proporcionaría redundancia, pero bueno, ten esta capacidade. Podemos crear un único volume lóxico a partir de diferentes dispositivos físicos. E bueno, isto sería todo o que precisamos saber sobre RAID e sobre JVoz.